a cada un de nós. Eu sou o primeiro, túas. Dúas. Conoces todo? Conoces? Sí, dúas sí. Dúas cartas a María. Aí estás María. Repártese unha a unha, pero non pasa nada. Bueno, reparte pues ya a él, que aunque yo no de él, repartes así, ¿qué sabes? Bien, dúas cartas, ¿no? Bueno, entonces ahora tendríamos que poner, dos jugadores tienen que poner una apuesta obligatoriamente. No, a apuesta obligatoria chámanse ciegas. Entón as ciegas é sin ver as cartas. Sin velas. Entón, eu vou por a cega grande, son 50. Eu poño a cega pequena. Unha ficha e la dúas, vale? Un pouco tonto eres. Estou metendo como destino, sabes? Estou metendo aí. Tranquilo, xa che colleréis. Vale, eu poñolle... Pero xa as viste? Xa as viste as cartas? Puxeme nervioso, non sei. Viche as cartas ou non? No, hai que velas. Hai que velas, hombre, estaría ben. Oh, pero teño aquí... Son vos, non son? Todo basto, todo trunfo. Teño todo trunfo. Eu vou subir un pouco. Pero aí se pode subir agora. Sí, cada un o que queira. Eu vou poñer, veña, 10 destas. 10, venga, a ver, que yo igualo. Pero yo no tengo azules. É igual, tipo 10. Cheo, toma, xa mardarás cando poias, non te preocupes. Levas azules e xa mardarás a mí. Mira, yo pongo rojas, ¿vale? E ahora, vámonos a facer enseñando as cartas. Lo que pasa es que tenemos aquí un pequeño inconveniente, ¿eh? Ya os lo digo. Hai comodín. E nas partidas internacionales non hai comodín. Malo, se topas un comodín, malo. Por favor, a que me ticho comodín? Tenemos comodín. Ben, pero vamos a ver, por exemplo, eu teño esta xogada, non? Si, eu teño esta. Vámonos a enseñámonos aí, Juan. Comodín non mal, dame outra que non enseño comodín para María. Aí está, bien. E aquí isto non se vería, pero ahora vamos a enseñar para ver como xogamos. E agora teríamos estas cartas. Sí. E agora que pasa? Ahora se saca el flop. Ai, un flop, xa me acordaba do flop. O flop. Que carallo o flop? O flop se sacan tres cartas, que son as tres primeiras, que son descubertas e comunes. Entón, van a aparecer aquí tres cartas que as podemos usar nós para facer a xogada. O flop. O flop. Dale o flop. Tres cartas no medio, veña. Aí, tres no medio, bien. E agora? No, pero hai que enseñarlas, senón eu non sei o que hai aquí. Hai que enseñarlas, aquí estou enseñando con boas palabras e non das aprendido. Aí está, ponos aquí para que se vexan. Ponos aquí. Mira, moi ben. No flicky right. Moi ben. O outro é o flop, este é o flicky right. Entón, bien. Agora temos que facer outra ronda de apostas. Mi madre querida. Logo, ti tes que ver as túas cartas e o que tes aquí. Claro, porque todos xogamos con esas. Con estas xogamos a mellor xogada ca nosa. Con aquelas e con a nosa. E eu que tería Nos agora? en total vamos ter dúas cartas nosas que só coñecemos nós e vai haber en total 5 cartas comunitarias, que son 7 cartas. E a xogada faise coas 5 millores cartas. E o tuto non podíamos probar. Sí, bueno. É complicado, Agora apostaríamos tamén, non? Agora apostaríamos. E eu aposto, teño boa xogada con eso. No meu povo chamase merda. Non tes ningunha parella. Chamase merda. Eso é malo, non? Non é boa xogada, merda, non? É só a min que non vai ser bo. Bueno, aposto unha das blancas, na máis. No, pero entón estás a descubrir. Eu penso que vas de farol. Como se van ver de farol, non? Si, vou subir un pouquiño e apostote 5 das negras que valen máis. Entón, eu penso que tú vas de farol e eu penso que el vai aínda de farol tamén. Entón, eu fago o que se chama olín. Olín, que todo pa dentro. Bueno, se chamo yo outra cousa, pero bueno. É mi irmán. Tú faz unha cousa desta no campeonato do mundo e... vacílate. Olín. Claro. Olín. Bueno, pues olín. Ti terás que abandonar a man, porque co que tes aí non... Se me ven todo encima eu abandono, se che digo... Todo, no. Moi ben, pues perfecto. Eu terei que abandonar tamén, porque eu non teño nada, teño un rei carta alta... Pero sempre se vai de farol, non? A mí antes me dicía Mon, que traballa con o programa, que hai un xogador, un alemán, como se chama? Un francés, que chama El Ki, que vai a todas. Non, pero xoga moi ben, non vai de farol, Pero El Ki é un crack, Xa madre asco, era criminal. Sabes a que se dedicaba El Ki antes de xogar ao póker? Que fai El Ki? Dedicábase ao xogo este de internet, o StarCraft. Era profesional de StarCraft. Do StarCraft, conozco moito ao fillo de StarCraft. O fillo, a verdade que o fillo é moi bo chaval, unha persona estupenda. Bueno, sí. Vamos a botar outra partida. Pero agora, cun... tapadas, es en comodís. Cun amuleto, porque a xente leva amuletos, non? Sí, algúns. Cada un ten o seu, non? O típico que leva este brochiño, a pata de coello, non? É típico levar amuletos, non? Eu teño un amuleto tamén. Podo enseñalo? Pero que non sería moi grande. Non, é un amuleto. Pero ten que caber encima da mesa. Home, non vou traer unha excavadora de amuleto.
Trae. Un amuleto normal. Porque hai xente que ven con amuletos que ocupa máis que... Será con amuleto más verde. Será que esa Veña, grande. trae pa aquí, trae. Quero o amuleto, venga. Sí, Que sí. entre o amuleto. Aí ven, un aplauso para o amuleto. Que se falta aquí, amuleto? É un coello. Igual que hai xente que leva patas de coello, pode levar... Se a pata de coello dá sorte, imagínate o coello inteiro que dá. Traes a baraxa, non? Vale. Dá cartas agora. Pero agora dá modalidade tradicional, 5 a cada un. Sabes, como o Venga, póker... O five card draw, chámase. Iba che dicir, o 5 card draw, e non me salía. O 5 card draw, Moi boas costilletas se comen aí. Tu riste, María. É un cachondeo. 5 cartas, vale? Ahora nas vexades, Cada un que xoga co que ten, vale? Escalera. Hasta luego. Hola. Are you fucking just great? Hostia. Non se notou que fixe moita trampa, non? Que pasou? Bueno, estos son porque son daltónico. Non pasa E nada. ali xogas en daltonia, xogas así con varios colores distintos. Claro. Todavía me falta outro as, por aí se houbera. Aí está. Oye, parece que foi Dios. 4 ases, póker de ases. Póker. Ganei, todo para mí. Póker de as. Aplauso grande para Juan y María. Noraboa aos dous. Espero que teñades moitísimo éxito e que sigades traendo títulos para aquí. Moitas E gracias. volvede cando ganedes máis cartos ou así. Moitas Cando gracias. ganes 8 millóns de dólares, Pero volvo con eles ou sen eles? volves aquí e contámolos. Bueno, traes os cartos aquí e os cartos contos seu. Un aplauso para Juan.